O que ia ser unha cerimonia simple acabou converténdose nun evento inesquecible. Pole e Julia, veciños de Barro, celebraron a súa boda en pleno estado de alarma. A singularidade deste casamento marcado polo coronavirus hai que engadir unha sorpresa coa que non contaba o mozo. Ele é técnico de ambulancia e os seus compañeiros recibiron a feliz parella ás portas da Casa do Concello como ninguén podía imaginar. Recibimos unha grandísima sorpresa de mis compañeros de Ambulancias Pontevedra, que aparecieron justo a la hora, ¿no?, que teníamos que ir al concello, y bueno, quería darles las gracias especialmente y bueno, y también por la labor que están haciendo en estos momentos tan difíciles, ¿no?, en lucha contra el COVID-19. Son unos grandísimos profesionales. A cerimonia apenas contou con convidados, ademais das restriccións derivadas da crise sanitaria, eles case non teñen familia aquí, porque ele é de Ecuador e ela de Rusia. Quixeron casar en luns para que a nai da moza maila a súa parella puidesen asistir, porque ela traballa de martes a domingo. Participaron no acto en calidade de testemunhas. Non puido nin asistir a súa filla de 3 anos por razóns evidentes. O alcalde de Barro, Xosé Manuel Fernández Abraldés, foi encargado de celebrar esta boda, dende logo única. Iso sí, para que a parella poida celebrar o amor por todo o alto, o rexedor ofreceuse oficial a cerimonia de novo cando pasa a crise sanitaria. Nuestro alcalde aquí de Barro, fantástico la verdad también, muy bien, nos dijo que si queríamos repetir más adelante la boda en condiciones normales, sin esta pandemia, ¿no?, que podíamos hacerlo sin problema, y la verdad que le dijimos que sí, que muchísimas gracias. Detrás desta boda confinada hai unha importante razón. A parella está a piques de ter unha segunda nena. Julia sai de contas o vindeiro 1 de maio e o pai quería estar coa súa parella nesta conta atrás para axudala e tamén para minimizar riscos, tendo en conta que traballa nos servizos de atención sanitaria. Mi mujer sale de cuentas ahora a finales de abril y quería pasar estas 2 semanas con ellas en casiña, ¿no?, ya que mi empresa me da la facilidad de coger 17 días para poder quedarme en casiña con ella, ¿no? A parella asegura que non contaba con que a súa boda causase tanto balbordo entre os veciños e os medios de comunicación. Falan dun día único na súa vida. Y la verdad que, bueno, iba a ser algo súper sencillito y bueno, al final nos están felicitando muchísima gente, ¿no? Só nos queda dicir que vivan os noivos.